A venda de lotaría mantense en boas cifras na comarca a falta de pouco máis dun mes para o sorteo de Nadal. Hai xa terminacións que non quedan e números como o código postal non están dispoñibles. Decembro achégase e con el tamén o fai unha das épocas máis agardadas por adultos e cativos, o Nadal, pero antes del aínda hai unha data marcada por moitas persoas, o sorteo da lotaría. O 22 de decembro, os nenos de San Ildefonso cantarán os números para coñecer os premiados e a venda de décimos segue a desenvolverse con bo ritmo en Ribeira. Agora empezan un pouquiño a xentes a empezar a comprar máis, digamos, máis diariamente. A verdad que xa empezan a escasear algúns a determinados números abonados, pero bueno, estáse vendo de que si se está chamando, digamos, acercando esas fechas, e cando máis demanda de lotería se empeza a ver. Dentro deses números que xa non están dispoñibles, inclúense os que máis terminación suelen ser o 7, o 9 ou 3, que son os que máis están sempre tirando, do 15.960, que tamén é un número que está moi solicitado, que se tamén está quedando pouco, e, bueno, ao final tamén hai xente que, bueno, que se leva do que queda, porque xa en terminacións en concretas xa están fallando. Martínez sinala que este ano a participación está a ser lixeiramente superior á de anteriores exercicios. Penso que a trayectoria máis ou menos é igual ano tras ano. É verdad que este ano tamén parece que a xente tamén lle está chamando un pouquiño o tema da lotería de Navidad, pero bueno, penso que máis ou menos xa é unha tradición e a xente pois está moi arraigada a seguir cumplindo con esa tradición, non? É certo que, a ver, os primeiros premios son bastante importantes, estamos falando de 400.000 euros que as retencións serían 72.000 euros que se quedaría o goberno, o Estado con eles, pero bueno, ao fin e ao cabo son premios importantes, é moita cantidade de lotería, que estamos falando de 192.000 décimos que serían o primer premio, e a verdad que, bueno, pois a verdad ten moito tirón e, bueno, a campaña desde julio hasta ahora, pois a verdad que demanda moita cantidade de décimos. Neste verán especialmente, xa cada vez é máis habitual que os visitantes merquen o seu décimo antes de irse do municipio. Efectivamente, este ano notouse un pouquiño máis de incremento en tema dos turistas que levaron un pouquiño máis de cantidad, que xa empezaron a levar pois máis para a familia, que o ano pasado se iban un pouquiño con máis recorte, pero bueno, este ano a verdad que estamos satisfeitos da campaña que estamos levando a cabo. Non podemos ainda facer un balance, digamos, oficial, general, pero bueno, as ventas están sendo positivas. Ribeira conta cun alto número de entidades e equipos deportivos que teñen tamén as súas participacións, tradición que se sigue mantendo e que incrementa as vendas da lotaría de Nadal. A toda agora está a haber un alto movimento de décimos, aínda que hai xente que está esperando sempre, digamos, o sobrante da lotería de Navidad para elevar, digamos, esos números, pero bueno, ao fin e ao cabo, pois o bo é que a xente se siga animando a comprar a lotería de Navidad, que siga tendo, pois, ganas de poder, ilusión en poder que lle toque algo, porque, bueno, ao fin e ao cabo, pois, se tes a suerte de ter un primeiro, un segundo, un terceiro premio, pois, digamos, é unha aportación económica moi importante para seguir traballando e seguir un pouquiño máis holgados na vida, non? Un sorteo que sempre ten moi boa acollida pola cantidade de premios que se reparten. Estamos falando de que un número, pois, estamos falando de 1970 décimos, e a verdad que é un primer premio. Este ano incrementaron en 5 series máis as consignacións de cada número, e a verdad que chega a moita cantidade de xente os premios. O sorteo extraordinario de Nadal celebrarase o vindeiro 22 de decembro a partir das 9 da mañá.